Bueno, temos que valorar como un verdadeiro éxito un máis da xornada del 8 en contra da Revalida e da 11. Non? Desde a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público amosamos unha vez máis que realmente coa movilización e a concienciación é posible paralizar tanto as Revalidas como a propia 11. Non? E temos que, en todo caso, desenmascarar a actitude e a falacia da tanto da Consellería de Educación como do Ministerio de Educación, que a través do Partido Popular pois está trasladando á opinión pública unha falsedade absoluta, unha mentira permanente, na medida que hoxe non están nin suprimidas nas reválidas, nin siquiera a súa condición de ter valor académico. Non? Está se legislando en sentido contrario. Aí está o proxecto de lei que o Partido Popular pretende a través del pois trasladar o seu valor académico para o futuro das reválidas. Non? Ao mesmo tempo, temos que tamén desenmascarar a actitude da Consellería de Educación na medida en que está sendo sumisa aos mandatos de Madrid. Un goberno galego deberá ser neste momento un goberno que tuvera en conta eso, as movilizacións, o rexitamento máis absoluto que ten a comunidade escolar a Reválidas e a 11. Non? Desde a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público somente nos queda decir que non imos parar até que realmente a Reválidas e a propia 11 sexan historia. Nos temos esa vontade e sabemos que imos a conseguir ese objetivo porque hai un rexitamento absoluto a Reválidas e a 11. Aí está a mostra do seguimento da folga que onte máis do 90% do estudantado galego dixo non a 11, dixo non a Reválidas e está en disposición a continuar mobilizándose.